Intensifícase a campaña para reclamar o indulto a Serafín Rodríguez e Carlos Rivas, os dous traballadores condenados a 3 anos de prisión por participar en un piquete da folga do transporte da provincia de Pontevedra en 2008. O xulgado podería ordenar a súa entrada en prisión en calquera momento e terían 10 días para facelo de xeito voluntario. Delegadas sindicais, traballadoras, paradas e parados participaron esta mañana lonxa do Concello de Vigo nunha concentración solidaria cos dous afectados e para reclamaren para eles o indulto despois de que a primeira petición fose denegada. Durante a protesta, as centrais fixeron entrega no rexistro dun escrito no que instan o Concello a facer pública unha declaración de apoio á medida de graza. A continuación, os voceiros sindicais, entre os cales se atopaba Serafín Otero, secretario comarcal da CIGA, mantiveron encontros cos grupos municipais do PP, partido que vetou no Parlamento unha declaración de apoio á petición, e do BNG, formación que con anterioridade xa trasladou a súa solidariedade. A representación dos populares que recibiu a delegación sindical desbotou pronunciarse sobre a cuestión, alegando a ausencia do voceiro, mais asegurou que se posicionarían ao respeito nos vindeiros días. É dicir, xa coñecíamos a postura do BNG, que xa presentou tanto no Parlamento galego como no Parlamento español solicitando o tema do indulto, e bueno, esperamos que aquí tamén se incorpore o Partido Popular definitivamente para que esa declaración ao final se xa consunta e Carlos e Serafín, bueno, pues, polo menos, con independencia do que ao final poda dictaminar o Consello de Ministros, pois polo menos que se sintan arroupados por todos os cidadáns de Vigo, que eu creo que eso xa máis ou menos quedou patente na manifestación do domingo, pero tamén da representación política que en este momento temos na nosa cidade, que bueno, entendemos que tamén teñen un peso importante, non?